Falando cas persoas, canto máis maiores é que mellor o falan, ten un vocabulario. E xa hai un cantar que dice: "Se vou, non vou, non vou, non vou". Mira, tú tiñas que estar nalgún sitio, porque tú vales pra falar. Barbaña chámaselle a cando chove así unha agua moi finiña. Que no normativo dicen que para, e nos aquí eu sempre oín dicir pre. Xuntámonos aí a comer e para min é unha felicidade xuntarnos. Canto máis estean na casa máis familia, eu máis contenta. Pasa! Cando tú cabeceas unha cousa de que isto é así, está, dice, pois sí que estás en fexo en eso. Eu nací no ano 35 e miña mãe marchou para Valencia. Entonces, trouxome aquí onde unha señora que lle nacera unha nena morta para que me dira de mamar. Daquela era ese estilo. O que en castelán aullar, pois aquí dícese oular. E ali tiñan a min e aquela, e despois casei eu, tuve cuatro fillos, e ali éramos 10, e cada un da fillos da mãe que pariu. O pasado pronunciase cantabamos. Cala, que non vas salir na televisión. As alimachas son como os caracóis, pero que non teñen conchas. O roble, por exemplo, hai que chamámoslle unha rebola. Tiña ocasións que ao mellor no brao, que viñan, porque había moitos aficionados á pesca, e dei solo de Monforte, tiña tido a 17 a dormir. A forma do pronome o, deixou, colleu. Un fouciño, moitas veces dice, pois tráeme ese fouciño, ou sería a mesma cousa. Xubriar, silbar, uns dicen silbar e outros a xubriar. Hai que chamanlle a cochorda. Uns chamanlle merlos, outros chamanlle cuchordas, outros cada un chamalle o que quere. O acebo aquí chamanlle xardón. O xardón en plural dícese xardois. As engurrías ten que salir, porque é edad. As canas blancas ten que salir porque é a edad, que é o bonito. É igual que as flores nacen e marchitan. E por aí que hai moito que xa che cumpriron 100 anos e outros vanos cumprir. Un estando polo tabaco e tal, e de vez en cuando vendes unha argallada destas e tal. Nos vamos abrir por aí e fagos un café. Queredes? Tomailo. Ben falado. Pronunciar palabras. Falar. Para obter o leite das vacas hai que... Sí, muxir. Pois como sabes? Hai refráns que todos vostedes saben, pero hoxe voullos contar como se recolleron no Courel. Se teis catarro, dalle co xarro. Cando as barbas do teu vecín vexas pelar, pon as túas a remollar. Aire louzarín trae a auga no fucín. Louzarín debe significar vento que fai ruido, porque louzarido, din os dicionarios, é o barullo que fan as voces de varios cans alborotados. E hai un diálogo do Courel no que un lle di a outro: "Se o sabías, por que non o decías?" E o outro decía: "Pois agora que o sei, a boca che tapein". Teis, sein, tapein, fucín, vecín, louzarín, son palabras que detectan que estas expresións foron recollidas no Courel. Que bonito é que se saiba pola maneira de falar de que sitio de Galicia somos, porque é unha proba suplementaria de que nós temos raíces. Abor.